A empresa Mecano iniciou esta mesma semana as obras para dotar de rede de saneamento a aldea de Pousada na parroquia Rianxeira do Araño. A actuación, que estará rematada a finais de novembro, permitirá dar servizo a unhas 25 vivendas. Hoxe mesmo comezaron as obras para dotar de rede de saneamento o núcleo de Pousada, o cual permitirá darlle servizo alrededor de 25 vivendas. Quedan outras pouquiñas do núcleo que quedarán para unha segunda fase, que por cuestión de cota non foi posible incluir nesta primeira fase. Ademais desta obra, que conta cun orzamento de 200.000 euros con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, o Goberno decidiu acometer con cargo ás arcas municipais as canalizacións para que a aldea dispoña tamén de abastecemento de auga. Esta actuación vai con cargo aos fondos provinciais que a Diputación pon a nosa disposición cada ano, pero en paralelo o que tamén faremos será levar a cabo unha actuación para dotar de rede de abastecemento de auga tamén a aldea, é dicir, que de paso que se fai a actuación para dotar de rede de saneamento, deixaremos xa instaladas as canalizacións para tamén poder servir de auga a esta aldea, que ademais na época de verán sempre ven sufrindo problemas pola falta de auga. Incluso teñen buscado algún tipo de outras solucións, pero desta maneira poderemos por fin darlle esta solución. As actuacións complementaranse coa pavimentación interior do núcleo, que levaba anos sen mellorar o firme.